Bo día, benvidos unha maña máis a estas conversas Biosbardia, os oficios do libro. Como sabedes, sempre as organizamos na nosa libraría patrocinadora en Cartabón, en Vigo. Hoxe, por os que nos escoitedes noutro momento histórico, está atravesando Galicia un temporal chamado Ingrid. Coido que era máis ameazante do que está sendo realmente, pero que quede constancia de que estamos facendo isto no medio da tormenta. Hoxe recibimos en Cartabón a Xosé María Álvarez Cáccamo, a Pepe Cáccamo, un dos referentes da literatura actual. Como sempre, vou facer unha pequeniña presentación túa, Pepe. Pepe que naceu en Vigo no ano 1950. Procede dunha familia moi relevante na cultura galega. O seu pai é Xosé María Álvarez Blázquez. Os seus irmáns, infelizmente hai dous que xa desapareceron, que son Berta Cáccamo e Afonso Álvarez Cáccamo, de Chequedo Celso. Son todos relacionados dunha maneira ou doutra tamén coa cultura e coa arte. Ele estudou filoloxía románica e desde o ano 1973 é profesor de ensino secundario. Hai un momentiño antes de empezarmos falábamos de que até el mesmo non sabe cantos libros publicou. O certo é que publicou libros fundamentalmente de poesía, pero tamén ten obra narrativa, ten teatro, ten ensayo, participación en moitas obras colectivas. Alén da literatura, tamén tivo unha participación sempre moi activa en cuestións sociais, aínda que el por xeración sempre se encadra nos poetas dos 80, pero participou de maneira moi decisiva en todas as iniciativas que houve despois, nos anos 90, nos anos 2000, etc. É unha persoa que lle gusta non só escribir, senón tamén actuar dentro da sociedade, e diso tamén falaremos. Levou varios premios moi relevantes o Esquío e o Manuel García, o González Garcés, no tempo en que eses premios eran dos poucos que existían de poesía en Galicia, hoxe hai moitos, entón, bueno, pois, ao final, ao haber máis abundancia, parece que os premios valen menos, pero daquela había poucos, ti gañachelos nas décadas dos 80 e dos 90, e tamén é Premio da Cultura Galega do ano 2018. Benvido, Pepe, a esta conversa, espero que esteas moi a gusto. Encantado. Quería empezar xustamente por iso que contabas antes, ¿no? De que non es consciente da cantidad de libros que tes escritos. Porque é difícil facer un cómputo. Eu son moi de cómputos, e me gustaría saber exactamente cantos libros publiquei, pero o problema é como faço cómputo. Libros de autoría individual, incorporas tamén os libros nos que figuras en antoloxías, por exemplo, folletos que teñen ISBN, pero non chegan non teñen lombo para ser considerados libros, entón non sei exactamente un número preciso, pero eu creo que ando, e non quero presumir de número porque non ten ninguna importancia, creo que ando alrededor dos 50, tal vez, 50 libros, considerando todos os xéneros, ¿no? E de poesía, pois, 20 algo, 20 tantos, 25, tal vez. Ahora, repito, non importa a cantidade. Ojalá tivese tido a fortuna de acertar nestes libros, ou na maioría deles. E iso, teno que decir o tempo e o público e os críticos, non? A pregunta é, cantos quedaron no caixón? É dicir, cantos libros descartaches? Non, moi poucos, a verdade. Eu conservo todos os manuscritos de todos os poemas, conservos, pero sei, e non sei que facer para o futuro, o futuro, quero decir, xa estamos no futuro, quero decir, cando eu xa non estea nesta terra, pois teño a dúbida de que facer con todos eses manuscritos, porque son traballos preparatorios, e entonces miles e miles de poemas, porque cando era máis novo escribía de maneira compulsiva, escribía poemas casi todos os días. Cal era a pregunta, perdón? Non, se tiñas moito no caixón descartado. Non, todo eso que é inédito non son publicables. Estou chegando a unha posible opción para o futuro, para ese futuro onde non seremos nada, e é indicar, porque que seguramente todo isto irá á Fundación Penzol, indicar, por favor, sede respetuosos con este material, non publiquedes aquelo no que non estedes seguros de que vale a pena. Eso mesmo fixen eu con meu pai. Eu, cando publiquei a poesia completa do meu pai, que despois se renovou nunha edición mellor que a miña, que foi a que fixo Xavier Rodríguez de Baixeras, desbotei moitos manuscritos, pensando, estes poemas o meu pai non os querería publicar. Entón, creo que é o que hai que facer cos manuscritos de alguén que xa non está na vida, non? Ser moi respetuosos e publicar só aquilo que de verdade ten valor. Entón, que non publicase hasta ahora como libros xa confeccionados, xa feitos, non teño nada.
nada, realmente. Xa que falaches de que escribías un poema prácticamente todos os días, Daquela, cando tiña 20 e ao anos. final este é unha conversa sobre o oficio do libro, neste caso o oficio do escritor, sei que me gustaría que me explicases un poquinho cal é o teu método, ¿no? Porque na poesía sempre hai moitos mitos. A narrativa é máis doado pensar que un traballo regrado, unhas horas ao día, que ler, escribir, pero a poesía ten como ese mito de que che ven a musa, non? É dicir, non sei como despois na vida real é realmente efectivamente. É interesante esa pregunta porque efectivamente temos que desmitificar moito o papel do poeta e a acción do poeta. Un poema aparece, efectivamente aparece, de súpeto e en situacións inesperadas, bastantes veces na ducha, aparece mentre camiñas, aparece a veces nos soños, e eu escribo de todas maneiras sempre do mesmo xeito, no mesmo lugar que a miña mesa de traballo, apenas escribo fora da miña casa, cando viaxo non levo unha libretiña que logo non utilizo, porque non son capaz de escribir fora do meu sitio de traballo, e a poesía sempre pola mañá, case sempre, pode haber excepcións. Entonces, hai dous xeitos, digamos, de construir un libro de poemas. Un é coleccionar, diríamos, os poemas que ao longo dun proceso temporal fuches escribindo e nos que hai unha unidade dictada de algún xeito polo fío emocional desa tempada, non? A veces a temática é moi variada, pero si hai un fío emocional que ten que ver co teu tempo, coa tua idade en ese momento. E outro xeito é concebir un libro, imaginalo como unha unidade, como un total unitario. Teme acontecido algunhas veces. E entón, forzar de alguna maneira a máquina dicindo todo o que se me ocurra para escribir ten que ir en esa dirección. Por exemplo, é o caso de Os documentos da sombra, ou o caso do Luminoso lugar de abatimento, en certa medida tamén A liña da vida, Calendario perpetuo. Esos son libros que naceron a partir de unha intuición inicial de libro como globalidade. E outros son consecuencia desa acumulación ou desa colección de poemas que van surdindo a partir de un pulo emocional que non é unitario, pero que no fondo acaba sendo unitario porque, como digo, responden ás vivencias dun tempo determinado. Agora, respecto ao xeito de escribir, a man, na miña mesa de traballo, e sí, a palabra musa e o concepto musa é algo xa bastante superado. Eu creo que os procesos de creación deben estudiarse e se acabarán por coñecer moi ben desde o punto de vista da neuropsicología, non? É dicir, son mecanismos cerebrais que descoñecemos. Hai intuicións de como poden funcionar. E efectivamente hai estados de ánimo, Valente chamalle estados de hiperconciencia. Estados de ánimo extraños que, bueno, os artistas tamén sabedes disto. Hai estados de ánimo especiais nos que ti percibes por experiencia da vida, que son para poema. Estou en ese estado de ánimo en que propicio para poema. Cando sintes ese estado de ánimo, saiche un poema aceptable ou bo. Cando forzas demasiado a máquina non sai. Claro. Pero non detectaches ningún padrón deses días. Non é cando hai lúa chea, por así dicirlo. Non, é curioso, a lúa chea me ten influído, pero para outras cousas. Lembro, por exemplo, momentos de euforia, efectivamente. Eu son... a miña vida, guíase bastante polo pensamento racional e polo científico. Por tanto, non me interesan nada os pensamentos esotéricos, que poden ser moi interesantes para a poesía e para a creación. Entonces, a lúa algo debe influir, ese satélite tan enorme, que influye nas mareas, pode influir tamén en momentos, en procesos mentais. Pero eu non... Sí, percibo algún momento de certa euforia con lúa chea. Pero non detectaches, quero dicir, nada que implique que sexa máis fácil chegar a ese estado de ánimo do que falabas. Non o sei. Outro método para chegar a ese estado de ánimo é leer a certos poetas. En esas épocas de penuria creativa, onde necesitas escribir pero non tes motivación, eu acudo a certos poetas que me crean, que me axudan a entrar en ese estado de ánimo. Supoño que é algo parecido ao que fan os pintores cando trazan líneas sobre un papel ou consultan en libros ou en museos a obra de aqueles pintores que foron ou artistas que foron referentes para eles, ou os músicos cando teclean, bueno, non sei se dice teclear, o piano, a ver se así aparece. Bueno, en definitiva, hai trucos para chegar a ese estado de ánimo.
E eses escritores que te inspiran sempre son os mesmos ou depende do proxecto no que esteas? Teño 5 ou 6 que me son moi útiles. Por exemplo, César Vallejo, por exemplo, Saint John Peirce, Cunqueiro de Herba aquí a colá, compañeros de xeración como Xavier Rodríguez Baixeras ou Miguel Ángel Fernández Bello, por poñer algúns exemplos, que non se sintan malos non nomeados en este momento. Bueno, serían estes. En outras épocas, Antonio Gamoneda, sen dúbida ninguna. Moi peligroso Antonio Gamoneda, porque é moi contagioso. Sí, claro. Hai que ter cuidado. Justamente o que che iba a preguntar, non? Se non hai o perigo de acabar facendo unha imitación daquilo que estás lendo. Cando eu releo os meus poemas dos 20, 25 anos, descubro as imitacións. Daquela eran imitacións de poetas que hoxe non me interesan, como Gabriel Celaya, por exemplo. Gabriel Celaya, que hoxe non me interesa, pero eu leía moito a Gabriel Celaya. A León Felipe, a Neruda, que me sigue interesando. E cando releo eses poemas dos 20 anos, digo, isto de Neruda, isto de León Felipe, isto de Celaya. Pero, co tempo tamén aprendes a defenderte deses posibles contagios. Aprendes a defenderte. Bueno, a veces non, a veces caes en poemas que ti non detectas que están contagiados, por non decir plaxiados, de outros, e algún lector próximo te dice, mira, aquí demasiada proximidade con non sei quen, non sei. E como levas iso? Que un lector, xa cando está o libro publicado, que non ten remedio... Bueno, que estás publicado e non ten remedio, hai que fastidiarse, e non pasa nada, porque no fondo, vamos a ver, en realidade, sin toda a literatura anterior non somos ninguén. Claro. Entonces, a poesía universal é unha propiedade comunal. Cando tú te apropias, por decirlo de algún xeito, de fragmentos ou de pouso ou do sustrato dese mundo intertextual, pois estás participando en esa festa colectiva. Entón tampouco hai que sentirse tan mal polo feito de que un poema teu se parezca demasiado a poemas anteriores, non? Claro. Sí. Ao final, o repertorio de palabras eso para empezar, é limitado, e de técnicas incluso, e de recursos, claro. É limitado, claro. E despois, unha vez que tes máis ou menos unha composición, es de reescribir moito, sí. Un pouco obsesivo, sí? Un pouco obsesivo, sí. No, corrixo moito. La verdade é que corrixo moito. Hai tempadas e hai libros que precisan menos corrección, ou poemas que precisan menos corrección, e outros que precisan máis. Eu son, creo que moi autocrítico, traballando. E consulto o dicionario, naturalmente. Quen diga que non o consulta, está mentindo. Por exemplo, dicionario de sinónimos. Bueno, que ahora o traballas na propia pantalla. É moi importante correxir, Eu creo que e ademais, correxir é un placer. Porque é un momento de volver a crear. Cando o poema está feito, eu escribo con certa rapidez, non? Deixo o poema aí, parado. Raramente o corrixo ese mesmo día. Volvo a él o día seguinte. E cando volvo a él e comezo a correxir, sinto outra vez o placer da creación. Carai. Sí. Pero non creo que me pase só a mí, Eu creo que hai os dous extremos. O que lle gusta moito reescribir e o que adoece, entón, unha vez que o ten listo... Pero eso a veces notase. Claro. A veces notase ese poema que non está pulido. Sí. E tamén se nota, cuidado, o poema que está demasiado pulido. Tamén, claro. Coñezo casos de poetas, non vou dar ningún nome, de poetas que escriben poemas longos que los acaban reducindo a 5 versos. Xa. Pero a veces o resultado notas que se perdeu potencia emocional. Claro. E despois tamén que certa imperfección no poema humaniza o texto. Un pouco aquilo que decía, non sei se o decía, ou unha lenda, un mito, Miguel Ángel Buonarroti, non? Que deixaba pezas sin rematar de todo, porque lle interesaba ese efecto de certa imperfección que humaniza o texto e a obra de arte, non? Xa. En esa reescritura, polo que dis tamén hai unha preocupación léxica, non? É dicir, de mellorar o léxico. Pero supoño que na poesía ten moito valor, por exemplo, o ritmo, non? E incluso o diálogo con outras obras, non? Decisivo. O poema empeza no ritmo. Eses versos que se te aparecen de repente na ducha, por exemplo, ou camiñando, veñen e te parecen vos, e te parece interesante partir dese verso, normalmente veñen cargados de ritmo. Cando non teñen ese ritmo, un determinado ritmo,
raramente motivan, a mí por lo menos. Decía Paul Verlaine que, creo que un prólogo ao Cementerio Mariño, que di os meus poemas nacen de unha pauta musical e a partir de aí vai aparecendo o poema. Esa pauta musical, no meu caso, por exemplo, vai unida a unha emoción, un sentimento, a unha vivencia, a unha lembranza, pero esa pauta musical é decisiva. E no momento de corrección caen palabras ou caen incluso versos enteros que están funcionando mal desde o punto de vista musical. Sí. A música é fundamental. Incluso as músicas, vamos a chamarles dodecafónicas de certa poesía actual, que hai que... A veces é difícil, ¿no? Para o lector percibir que hai propostas musicais aí, pero as hai tamén, claro. Claro. Supoño que o problema é se se consegue o que se busca. Claro, fundamental. E o que se busca, pois, non só está fundamentado na procura de ritmo, sino de, para min, polo menos, imaxe, eu sou un poeta de imaxe, sorpresa, a procura de sorpresa, ritmo, un léxico ben escollido, en fin, todos esos elementos son decisivos. Claro. Naturalmente, ademais da vivencia que subxaza a ese poema. Imos ir cara atrás, imos empezar os mitos fundacionais, que gostame chamalo como seguindo un pouco a Piglia, ¿no? Cando fala de Borges. Claro, ti és o primeiro escritor que temos aquí que xa tes como moita bagaxe detrás, é dicir, xa o teu pai. O primeiro que temos aquí, que decir, en este programa. Aquí no, en Oficios do Libro, aquí en Oficios do Libro, creo que é a primeira persoa que ten como unha bagaxe, é dicir, que xa ti na túa infancia xa estabas moi rodeado de literatura, de arte, de historia, é dicir, xa, non sei, de feito, non por nada, despois todos os vosos irmáns acabastes neste mundo da arte, supoño que foi por unha influencia aí, non? Bueno. Desde fora pódese imaginar, non? Como era a vosa biblioteca, como era a vida diaria, non? Bueno, pois era unha vida moi normal, É dicir, non se pode pensar que meu pai nos recitase poemas na hora de comer, nin nos falábamos de literatura. A partir de unha idade miña, eu empecé a ter conversas con meu pai sobre temas literarios. Pero esa idade debe non ser os 18, 20 anos. Antes, pois era unha familia como calquera na mesa, que onde nos veíamos todos, os temas eran os temas cotiáns, é dicir, como te vai no instituto, que suspendín xeografía ou estas cousas. E meu pai contaba algo do seu traballo, pero meu pai non nos falaba do seu oficio de escritor. Había na biblioteca, por certo, especializada e non demasiado abundante en número de libros, que eu creo que era algo bastante habitual en aquel tempo, onde os libros eran máis caros do que se pode pensar. Era unha biblioteca moi especializada en cancioneros medievais, historia local, bastante poesía, pouca novela. Pero eu con meu pai nunca nos dixo me gustaría que escribise des cosas así, ou animo vos a escribir, entendes? A mí me surdiu a vocación ou necesidade de escribir, primeiro, aos 14 anos, porque estaba namorado dunha moza, e entonces escribille poemas bequerianos. Conservo a libreta, que se titula naturalmente Poesías. Bueno, despois, un pouco máis adiante, descubrín a Asociación do 27 a través dunha antoloxía, curiosamente, unha antoloxía para premio visitario, o equivalente ao que logo foi COU. Digo, curiosamente, esa antoloxía e o libro de texto da autoría de Torrente Ballester, que sigue sendo unha maravilla, ese libro. E na antoloxía aparecían os poetas do 27. Bueno, eu, aos 16, 17 anos, escribía poemas de corte romántico, artificiosos e tal. Pero a partir da lectura dos poetas que aparecen en esa antoloxía, sentín a necesidade de convertirme a conciencia de que quería ser poeta. Sin ter leído antes a meu pai, eu non lera, cando tiña 18 anos non lera a poesía do meu pai, empecé despois. E sí, efectivamente, eu pasaba os poemas a partir dese momento ao meu pai. E recordo un dos primeiros poemas que escribín do que eu me sentín satisfeito, paseillo a él, e díxome literalmente, aquí se ve ya, en castellano, aquí se ve ya un poeta. Díxome. E para mí foi moi importante, naturalmente, ese ánimo que meu pai me deu. Había un ambiente culto en casa, sí, efectivamente, non só en relación coa literatura, tamén coa arte, coa pintura, e supoño que, cando éramos nenos, esas conversas aparecerían, pero non foron decisivas, nin eu as lembro especialmente. Entón, que a literatura na miña familia empeza, hasta ahora supuñamos que empezaba en Emilio Álvarez Jiménez,
o meu bisavó, que escribiu poesía e teatro. Continúa na xeración seguinte, Xerardo Álvarez de Meses. Segue na xeración de meu pai, o meu tío Emilio, un primo do meu pai chamado Álvarez Negreira, e despois na miña xeración, Alfonso, Celso, eu, escribimos poesía. Berta se dedicou a arte, e falta unha irmá, que é Elena, que non está en ese mundo cultural, pero bueno. Claro, por eso non a tiña detectado. Claro. Bueno, entón, digo, ao longo de todas esas xeracións, o oficio de escribir mantense vivo. Eu creo que hai, eu digo a veces que é como unha fábrica, a fábrica Álvarez, pero non a fábrica de porcelana, a fábrica Álvarez de literatura. E esa fábrica ten que manter permanentemente acesa a chimenea. É unha especie de, non sei se obriga, o encargo tácito de xeración en xeración, pero esa chimenea mantivose sempre acesa. Ainda non fixen, que me apetecería facer, un cálculo de anos, digamos, un listado de anos, desde o primeiro libro publicado, que debe ser da familia, 1850 en adiante, a ver cantos anos e en que sucesión foron ocupados por libros nosos. O que se fixen é a bibliografía completa. Teño o listado da bibliografía completa, e son experto de máis de 200 libros, entre todos os escritores e escritoras da... Si hai alguna escritora, a miña filla, outra xeración máis, a miña filla, que publicou un libro de investigación sobre Nigeria. Pero estamos falando da Lolla. A Lolla, sí. Alguén máis, quero dicir, é a vela que vai escribir algo máis, aparte de... Eu creo que sí, ten interés e ánimo para escribir unha novela, está en eso. Carai. Pero non hai ninguén máis, creo, de momento, na xeración seguinte a miña, que se dedique a escrita, vamos. Bueno, pero polo menos xa o relevo está dado. E non pasaría nada, se a fábrica pecha as portas, pues bueno, eso é natural. Los adoptados culturales de la familia. ¿Quiénes son? Como ti, por exemplo. Claro, yo cuando publico una novela... Haberá adoptados culturais, fillos adoptivos. Bueno, tú realmente eres un irmán adoptivo. Claro, un irmán. No, pero bueno, eu con tu padre, con tu nai, era como en el plan cultural y en el plan adarinoso. Sí. Mira, respecto a esta familia, eu quería... El hippie este, ¿no? Por aquí, el hippie este, sí, como claro. decía tu padre. Claro, artista. Con inquietudes. O artista hippie. El hippie con inquietudes, ¿no? Sí. Pero mira, perdón, eu quero deixar moi claro que nós non sentimos a vanagloria, digamos, de ser unha familia. E sempre digo que é igual que si en lugar de ser escritores fósemos unha familia de médicos, de carpinteiros ou de mariñeiros, entendes? É dicir, eu evito sempre manifestar ningún tipo de orgullo ou de presunción respecto a eso, a mantimento ao longo da historia dun oficio como é o de escritores. Claro. É un oficio máis, Bueno, pero tampouco hai que ocultalo, ¿no? No, está oculto, aí, non oculto. E hai que estar orgulloso. Sí, eu non oculto, e sí, certo. Sento o mesmo orgullo que sentiría un bo albanel ou un arquitecto ou unha enfermeira respecto a unha profesión que se mantivera ao longo do tempo, claro. Ao final, a única diferenza seguramente que máis para ti máis doado facer esa prospección cara atrás que para min, por exemplo, que eu a partir dos meus bisavós xa non teño referente documental. Acabo de publicar precisamente, bueno, acaba de sair este libro, Árbore Arriba, que é un percorrido breve, para non dar a data, desde os meus bisavós ata os meus pais. O sea, non entro na miña xeración. E algunhas polas laterais tamén. É un libro de memorias, unha perspectiva, unha visión xenealóxica de familias curiosas, porque ademais dos escritores, logo hai unha rama, a miña nai, que veñen de Italia, de Austria, pero ademais os antepasados dunha italiana era alemá, da austríaca, que era a miña avoa, a súa nai era francesa. Hai unha mistura de familias que veñen de Europa e que van coincidir coa familia cubana da nai do meu pai. Entón eu creo que esa mistura de procedencias, por un lado, a combinación de profesións chamativas, como o pasteleiro vienés que se instala en Madrid,
o xefe de bodega e cava dun príncipe italiano, que era o pai do meu avó Cácamo, que venga a instalarse a Palacio Oriente de Madrid. Bueno, pues son curiosidades que me suscitaron a necesidade de escribir este libro. E, bueno, que completa tamén un pouco a miña interés pola memoria, que eu practiquei, digamos, en Memoria de Poeta, que está aí, e tamén en Tempo do Pai. Esta é a miña... As últimas galerías. A memoria, sí, as últimas galerías, que é unha novela cuyo referente, cuidado, non é unha biografía da miña nai, pero o referente inicial desta novela é a figura da miña nai. O libro dedicado ao meu pai. Bueno, e agora, de algún xeito, este proceso memorístico se completa con esta perspectiva desde os meus avós ata os meus pais. Di Isaac Xubín, que é poeta tamén, é traductor, que ele escribe determinadas cousas porque sabe que se non as escribe el, non as escribía ninguén. Tamén, claro. Mas na túa familia tiñas certa competencia, quero dicir, non sei se había temas que te repartiste todo con Alfonso, non? Non, con todos. Por exemplo, o tema familiar, o tema da evocación, da familia e das escenas de vida familiar xa están nos antepasados. Meu pai dedica moitos poemas a isto, pero incluso Gerardo Limeses e mesmo Emilio Álvarez Jiménez. Es decir, hai unha especial afecto polo concepto familiar. Está presente, sí, está presente. E Alfonso y Celso tamén, claro. É dicir, que incluso hai determinados temas que son casi xenéticos na túa producción. Pois mira, fíxate, eu creo que hai algo de xenético na produción poética, especialmente de todos os membros da familia, 8 poetas de varias xeracións, que é certa facilidade, e non quero presumir de nada, para a música do poema. Eu cando reviso os poemas de Álvarez Jiménez, de Álvarez Limeses, do meu pai, do meu tío Emilio e os da miña xeración, comprobo que funciona moi ben a música, que apenas hai fallos, digamos, na composición musical. Nesto tamén ten reparado Xavier Rodríguez Baixeras. E iso sí que podría ser xenético. O oído musical para o poema, que non é o mesmo naturalmente que o oído musical para a música. Non hai músicos na miña familia, pero sí hai... Sí, pero lo intentaba. Alfonso intentaba. Sí, no, e Alfonso tiña bo oído, e tocaba o piano e tal e cual. Pero era o único que eu saiba. Pero a música do poema sí funciona. E por que non vai ser xenético esa habilidade, digamos? Claro. Volvemos a esa época onde ti estabas descubrindo a poesía, falabas do preuniversitario, pero despois supoño que a universidade naqueles momentos, non? É dicir, máis ou menos coincide todo o que se indicou o 68. Sí. Non sei se para ti foi unha revelación, é dicir, sair de Vigo e chegar a Santiago. Contame un pouquiño. Bueno, sí, a min... Onde estaba Ferrín empezando a renovar a poesía galega, non? Sí, claro. Bueno, non coño... Eu fui alumno de Ferrín. A Ferrín tamén lle debo outra das miñas querencias, que é o comentario de textos, a crítica literaria. Ferrín, en sexto de bachillerato, dábanos xas de literatura española, e o que facíamos fundamentalmente en clase era comentario de textos. En ese sentido, Ferrín foi un adiantado. Non explicaba historia da literatura, sino literatura a través do texto. Entón, a Ferrín llevo en gran medida o meu interese polo comentario, pola crítica, polo análise da poesía. Bueno, cheguei a Santiago, en algúns ambientes eu era coñecido como Pepe Poeta, o cual quiere decir que debería dar moitísima lata, claro, pasando manuscritos, lendo poemas entre os amigos e tal. E si, eu me reafirmei con unha claridade absoluta en que quería ser poeta. Axudoume tamén moito a lectura de Cartas de un joven poeta de Rilke. Moitísimo, non? Recordo aquela frase que decía, que lle di Ferrín, non? Que lle di Rilke, non? Sí, ostras, que lío. María Rilke dille ao xoven poeta, ao mozo poeta, dille, si unha noite sintes que non podes vivir sin escribir un poema, é que eres poeta. Algo así. Bueno, pois eu sentía unha necesidade vital de escribir. Escribía todos os días. Devoraba certos poetas, xa citei algúns, Celaya, León Felipe, Pablo Neruda. Descubrí a Neruda na facultade, non a través dos profesores, que os profesores pouco aportaban realmente, sino a través da vida extrauniversitaria, mercando libros na librería do mal chamado o Judío, que era un home que vendía libros bellos e que agachaba na parte do fondo da librería. Escoitaxe falar del? Non, bueno, agachaba no fondo da librería, pero vos sí, agachaba os libros prohibidos, os libros que non se podían vender, que veñan de América, moitos deles. Bueno, era un personaxe realmente moi interesante.
tiña unha librería que era unha especie de cuchitril estreito e tal. El espacio era brutal. Maravilloso. E aí comprei Neruda, por exemplo. Era mágico aquello. Absolutamente mágico. Está en outro plano. No pasaba. Bueno, pois, sí, efectivamente, me fume fortalecendo na lectura de poetas, non galegos aínda, non galegos. E, bueno, lembro, por exemplo, que lle pedí a meu pai, que tiña unha boa biblioteca de poesía galega, a certa altura, quizá con 19, 20 anos, que me prestase para levar a Santiago pois, libros de poesía galega do século XX. E levei uns 20 libros. Dinos todos, e cando regresei, dixe, moi interesante, sobre todo, non esquezo isto, 2 poetas que me chamaron, e 2 libros que me chamaron especialmente a atención. Un era Paisaxe en Rocha Viva, de Eduardo Moreiras, e outro era Arredores, creo, de Arnaud Tobar. Quedeime con eses 2 poetas. E hoxe comprendo por qué. Teñen algo que ver, Moreiras e Tobar, e é a dureza e a sequedade expresivas, que encaixaba moi ben en ese momento de posición rebelde, claro, de compromiso político e tal e cual. Ningún dos 2 era poeta do social realismo, pero eran poetas de compromiso, tamén de compromiso existencial, non só político, non? Bueno, quedei con eses 2 libros, e xa pouco a pouco comecei a ler a poesía galega. Pero bueno, o que ti decías, sí, me sentía poeta, participei en algún recital que se organizaba por ali. Hai un acontecimento fundamental que foi un recital de poesía no primeiro trimestre do curso 67-68, recén chegado eu á facultade, onde participaban, onde leían poemas poetas maiores, bueno, poetas que estaban en quinto de carreira. E eu quedei impresionado con aqueles poetas, quedei impresionado con aquelas lecturas, e entre eles estaba Fermín Bouza Álvarez, que foi o que máis me interesou. A remate daquela lectura chegueime ao organizador, ao que presentou, que era José Manuel González Serrán, profesor hoxe xubilado, como estamos todos ao meu tempo, profesor de literatura foi profesor, naquel momento era estudante. Entón achegueime a él moi timidamente, bueno, primeiro manifestando o meu agradecimento por aquel recital. Por certo, naquel recital, a sala, que era a aula 4 da facultade, estaba ateigada de xente, cousa que non acontece hoxe. Non xa. E era unha maravilla, aquela efervescencia e tal e cual. Bueno, pois falei con José Manuel González Serrán dicindo que eu era poeta, que tiña uns poemas, se lle importaría lermos, e aí naceu unha amistade que dura até hoxe, non? Si, leo os poemas, animoume e tal e cual. Bueno, en definitiva, sí que vivía con intensidade e con pleno convencimento de que quería ser poeta, vivía esta inclinación miña, sí. Antes falábamos da poesía ti no teu cantiño escribindo, decir, soidade, individualidade, pero naqueles anos a poesía era casi unha expresión social tamén, unha expresión colectiva, claro, ¿no? Sí. Había necesidade como de unirse a outras voces para crear como grupos, ¿no? Era ese momento que hoxe pode parecer un pouco exótico, ¿no? Porque a literatura mudou moito, sobre todo a poesía, pero naquele momento estabades moi convencidos de crear sí, grupos, bueno, ¿no? Máis adiante, porque eu na facultade non cheguei a conectar con grupos, tampouco se existían, deberían existir, pero si tive, por exemplo, digamos, tertulia na miña casa, organicei tertulias poéticas e éramos, a mellor, 3 ou 4 poetas e amigos e amigas que viñan pues, unha vez por semana a escoitar e nos a ler poemas, non? Entre eles, recordo a Xavier Paz, estaba naquela tertulia que organizaba. Despois xa, cando rematei os estudos e fun empezando a meterme, digamos, no sistema literario. Logo sí, a partir dos 80, a finais dos 70, sí que o noso grupo, o grupo dos 80, sí que teníamos esa vocación de manifestación colectiva e esa conciencia xeracional. O que pasa é que supoño que o nome dos 80 non estaba posto daquela. No, pero vos como vos buscabades entre vos? Por unha cuestión de máis ou menos que erades ao mesmo tempo? Bueno, vamos a ver, a denominación Poetas dos 80 empezou pronto, Eu creo que alrededor do... Xa na antoloxía de Luciano Rodríguez, que debe ser do ano 85, penso. Xa creo que se fala de Poetas dos 80. Bueno, eu coñecín, por exemplo, que eu coñecín primeiro a Xavier Seoane, en Santiago. Xa Xavier Seoane creo que publicara algo. Fun coñecendo pouco a pouco a esta xente, aos poetas do meu grupo,
E foi nacendo esa conciencia de que bueno, que formábamos unha pequena comunidade, sí. Aquí estivo Xavier Rodríguez Baixeras, sí. E el falaba efectivamente de que había como unha especie como de compromiso tácito entre todos vos para facer determinadas cousas, non? Por exemplo, falaba da necesidade de cuidar moito o idioma, eso foi fundamental. De elevalo, non? Eso foi fundamental. Bueno, hai que revisar o tópico de que os poetas dos 80 nos formamos ou xurdimos en reacción coa poesía do socialrealismo. Eu creo que iso é falso. É falso. O socialrealismo dominante non era, primeiro, en primeiro lugar, non era para tanto. Non eran tantos os poetas que practicaban tal. Despois, na poesía que podemos chamar simplemente política, había un gran representante que era Celso Emilio Ferreiro, que nunca rexeitamos. Por outro lado, na xeración de Ferreiro e na seguinte, sobre todo, había grandes poetas como Xosé Luis Méndez Ferrín, Avilés de Tralmancos non o coñecíamos daquela, estaba o Xiono Boneira. Bueno, había unos referentes de poesía de alto nivel. Entonces, eu creo que nos non reaccionamos contra a xeración anterior, pero sí éramos conscientes de que, tal vez pola nosa formación, casi todos licenciados en filoloxía, moitos, de enriquecer, de alguna maneira, desde a lingua literaria o idioma poético, non? E que outros factores crees que podrían hoxe ser reivindicados daquele tempo? Bueno, o interés pola construción do poema, o rigor na construción do poema, eso, fico, un pouco o enriquecimento léxico, abandonouse un pouco a poesía política, inicialmente, por parte da maioría. Cuidado que hai excepcións. Víctor Vaqueiro nunca abandonou, Pesegueiro tampouco. A necesidade de conectar con poéticas exteriores, europeas e americanas. Por exemplo, na antoloxía de Luciano, os nosos referentes son galegos, españois e europeos e americanos, non? Claro. Tiñamos esa conciencia, esa necesidade. E logo é curioso porque sin telo comunicado entre nós, ou non telo comunicado de maneira moi expresa, resulta que vas ler a enquisa que aparece en a antoloxía de Luciano e ves como coincidimos no aprecio por Eliot ou Edgar Pound, bueno, a xeración do 27, etc. Non? Había tamén esa necesidade de unha certa perspectiva cosmopolita, por decirlo así. Eu recordo xa hai moito tempo, máis ou menos nos tempos do Prestige, que ti tamén estabas un poquinho en contra desa idea de que vos estabades afastados da política, é dicir, claro. Tú mesmo te reivindicabas, non foi unha persoa nunca allea á política, de feito, nese día que te vin, dixeches, bueno, a mostra diso que aquí estou, non? Claro, porque levanto unha lanza, non? O compromiso do escritor, o compromiso político do escritor non necesariamente se reflexa na escrita, non necesariamente. Temos o compromiso como cidadáns. E se ademais engades a túa condición de cidadán, a túa condición de persoa pública porque eres escritor ou artista, pois eso dá un valor engadido, tal vez, pero non é obligatorio, vamos a dicirlo así, pois a escrita de poesía política. Hai grandes poetas comprometidos que non escriben poesía política. E na miña xeración é así. Eu sí optei por en certos momentos da vida, escribir poesía de corte político. Pois porque certos acontecimentos me obrigaban emocionalmente a escribila. E, bueno, é un reto moi difícil. Cuidado, a poesía política é moi difícil. É un reto, porque caer en tópicos, caer no panfletario é realmente fácil. Entón, que acontece? Que na miña xeración há non sei se rexeitamento, un abandono inicial da temática política. Sucede en pouco tempo un regreso a esa perspectiva, que en moitos poetas da miña xeración está presente. Claro. Desde outra óptica, pero está presente. Sí. E outra cousa que comentaba Baixeras, que me pareceu moi interesante, foi que ás veces se vos percibe a vos os poetas dos 80 como algo estático, é dicir, que quedastes nos 80. Aí está, claro. Que en realidad seguides escribindo, non? É un erro. É dicir, cando se fala das xeracións, tal xeración, bueno, como se pode retratar a xeración como grupo? Só se pode retratar nos seus inicios. Porque despois, non me falo da miña, de todas, porque despois, conforme cada poeta vai construindo o seu propio código e vai asentando as súas certezas, pois construí un idioma independente. ¿No? Claro. A linguaxe xeracional esváese. Entón, naturalmente que seguimos escribindo e publicando, e eu creo que tal vez os nosos mellores libros non son precisamente os publicados a comezos da década dos 80, senón despois.
Ti como te percibes? É dicir, pasaron 40 anos, máis ou menos. Como te percibes? É dicir, xa que che gusta a crítica literaria, propóñoche facer unha autocrítica, livián, non vai falta facer sangue. Non, porque como me percibo a mí mesmo? Sí, como te percibes a ti mesmo e tamén a propia xeración dos 80. Sí, vamos a ver. Como xa sabemos, é un tópico decir que a lectura da propia obra, pois a lectura analítica da propia obra é un exercicio moi difícil. É moi difícil distanciarse de un mesmo, porque a proximidade emocional ao poema a veces impide distanciarse dele. Bueno, eu si teño pensado moito na poesía dos demais, pero tamén teño pensado moito na miña, non? Entre outras cosas, para corrixirme, para evitar cometer erros cometidos no pasado. Como me podería autorretratar? Pois eu creo que son un poeta que parte da vida, da existencia, de escenas da memoria. A memoria é fundamental na miña vida, memoria da nenez, pero tamén memoria da adolescencia, da mocedade e tal, pero quero reelaborar, transformar a memoria a través da imaxe, a través de todos os ingredientes do poema. Hai un pouso surrealista na miña poesía que foi quizá excesivo nos comezos e que hoxe tento moderar. No meu proceso tendo a unha maior clarificación expresiva, sobre todo a partir de Cimo das Idades Tristes. Tamén o dixo Arturo Casas no prólogo a Calendario Perpetuo, que se percibe un desexo e unha vontade de clarificación expresiva, pero non quero chegar a transparencia absoluta, porque sigue habendo esa necesidade do misterio, non? Do enigma, diría mellor que misterio, do enigma, da sorpresa, non de encubrir a experiencia, sino efectivamente de transformala. Sin transformación da vivencia non hai poema. Claro. Desde o meu punto de vista. Esa poesía que reflexa directamente a emoción normalmente non funciona. Xa. Non estou a favor dese tipo de poesía que é simplemente, diríamos, exaltación directa dunha emoción. Entón, así vería da miña poesía. Teño necesidade de crear ritmos, procurei sempre variar ritmos e variar perspectivas ao longo dos diversos libros que fun publicando. Falabas de que houve o mito de que vos reberabades contra os vosos pais poéticos, pero creo que o sufristes máis que, decir, fostes públicamente houve toda unha gran polémica a principios dos 90 coa xeración posterior, ¿no? Que falaba de matar un pai, aquel famoso manifesto publicaron a terra, que as declaracións de Rafa Vilar, etc. Sinceramente, públicamente non matamos nunca o noso pai. Non, eu creo que, primeiro, viñamos da ditadura. Viñamos dunha situación agónica, non, pero enferma, digamos, doente do idioma e da cultura galega. Había que revitalizala. Morrer ao ditador. Foron tempos moi bons, desde o punto de vista da proxección pública dos escritores e escritoras. Tivemos a sorte, a miña sensación, de que tiñamos moita visibilidade, posiblemente máis que a que houve despois e máis a que tiveron os poetas anteriores, os escritores anteriores. Entón, pois, non matamos o pai, en todo caso matamos a epígonos do socialrealismo, pero non o pai. E os pais eran, sobre todo, de xeracións moi anteriores, Celso Emilio Ferreiro, Álvaro Cunqueiro, Luis Pozo Garza, por exemplo, para mí un referente, e despois da xeración seguinte, Méndez Ferrín, Uxío Noboneira, e cando aparece por Galicia Avilés de Taramancos, Avilés, que para mí é outro referente fundamental. Tivemos, ademais, unha relación de amizade con toda esta xente e de colaboración en proxectos colectivos, non? E logo aparecen os dos 90 e aí aconteceron unha serie de feitos que fixeron que determinados sectores da crítica e dos medios de comunicación, pois, quixeran arremeter contra nós, e hai que decirlo, houve que poetas venecianos, poetas culturalistas, como se o culturalismo fose unha eva, poetas evasivos, barrocos, unha serie de conceptos que, ademais, non se sosteñen. Primeiro, vamos a empezar por barroco. Os barrocos son os poetas, son os escritores do século XVII. Non se pode aplicar o término barroco a ningún fenómeno posterior, se non se quere ser impreciso. Logo, eu non vexo evasión no feito de que tú utilices o poema para penetrar na tua propia existencia. Eso non é evasión. Falar de ti mesmo, falar da intimidade, falar dos acontecementos vitais da tua existencia non é evasión, porque
con ese tipo de contidos, vamos a decir, se identifica, ou pode identificarse calquera lector. Despois que decíamos o de venecianos, é falso. Querían identificarnos co grupo dos 9 novísimos antoloxados por Castellet. Unha lectura atenta da poesía dos 9 novísimos e da nosa non permite ningún achegamento. Que haxa algún poeta, efectivamente, máis esteticista entre nós, e algún libro, sí, pero como conxunto non é certo. Non é certo. Entón, bueno, supoño que se superaría esta especie de animadversión e que as cousas se van recuperando. Eu teño unhas relacións cos poetas dos 90, boísimas relacións, non? Quizá non son eles os responsáveis deste combate, sino máis ben certos críticos. O que pasou foi que é certo que ese foi como o último gran debate xeracional na poesía galega, é dicir, a xeración dos 90 non se tivo que enfrontar con a xeración que fose poñernos en cuestión. Eu creo que hoxe, polo menos modestamente, vexo que iso acabou, quer decir, xa non hai momentos xeracionais, xa non hai identificación. Ti crees que sí? Non, que tes razón. Os dos 90 sí que teñen conciencia de grupo, pero despois quizá non, a partir de aí quizá non. Que non sei se ten que ver tamén coa propia sociedade, non? Que é hiperindividualizada, que xa non permite que haxe iniciativas colectivas. Pois pode. Non, a verdad que un asunto non teño reflexionado moito. E máis a mí me costa traballo hoxe situar en términos de xeración aos poetas que empezan a publicar, digamos, por caso no ano 2000, ou de aí en adiante. Pero les poetas máis novos que a ti? Leo poetas máis novos que a mí. E isto, quero dicilo con orgullo, ademais, porque aprendo de poetas máis novos que a mí. Non son o único que lee poetas máis... Ainda hai uns días, falando baixeras e máis eu, con Luis Uñén, que é un pouco o que tivo a idea e nos animou a facer estas cronoloxías, pois decía, vos ledes os poetas máis novos? Sí, leemos os poetas máis novos, e de alguna maneira controlamos, sabemos por onde van os tiros, E digo porque a veces se cree que como fomos, vamos a decir, relativamente maltratados non por exactamente polos poetas, pero sí polos adláteres desos poetas nos 90, nos vamos a vengarnos e non leemos os... Non é certo, leémolos. E que conclusión está sacando deste, vamos poñerlle desde este último cuarto de século? Bueno, vamos a ver, a poesía a partir dos 90 e quizá un pouco nos 80, igual que outros procesos artísticos, se caracteriza por unha enorme diversificación de liñas, de estilos e tal. Non hai unha poética dominante, non hai unha poética dominante. Entonces, hai moitas vías que me atraen e outras que non me atraen tanto. Bueno, e por outra parte, creo que hai poetas dos 90 e posteriores que están nunha liña estética moi próxima a nós, algúns deles, coa súa personalidade, coa súa voz propia, pero continuando certas liñas, é o caso, por exemplo, de Martín Veiga ou é o caso de Baldo Ramos. Son dos poetas que eu vexo moi próximos a nós. E depois hai aperturas diferentes, unha poesía máis coloquial, máis conversacional, un neosurrealismo, o sea, unha volta ao surrealismo en certos poetas, a incorporación de voces de mulleres en expansión moi chamativa, moitas máis mulleres, e con voz de muller non me gusta, con voz reivindicativa desde a posición do feminismo e tal. Creo que un panorama moi rico, e en ese conxunto de dúcias de poetas desde 1990 en adiante, pois haberá que facer unha... Eu teño a miña propia selección, que aquí non vou transmitir. Bueno, podo decir algúns nomes que me atraen especialmente, sin que eso signifique que outros non me gusten ou os teña aparcados. Bueno, digo, o tempo fará a súa peneira, e tal vez xa o está facendo, non? Pero eu creo que non se pode decir, como a veces se escoita, que a poesía de hoxe, non sei que, xa non é o que era, que a poesía de hoxe, pois, en fin, baixou de calidade o nivel. Non creo. O que acontece é que, como pasa en todos os tempos da historia, non se pode contemplar todo o conxunto dos libros publicados en un momento, ¿no?, como representantes do que podíamos chamar a poesía de hoxe. Claro. Por outra parte, a poesía de hoxe tamén somos nós. A poesía de hoxe está feita por a contribución de varias xeracións, en diálogo, ademais, en diálogo que considero enriquecedor. Sí, que ti mesmo practicas pola vía dos feitos, é dicir, con Baldo, que comentabas agora, por exemplo, publicas libros con él, non? Sí, que foi, por certo, unha proposta do propio Baldo,
de publicar libros conxuntos, de facer tamén arte, dicir, poesía obxecto, poesía visual e tal. E aí, claro, que me resumenezo neste diálogo con Baldo, E despois que teño feito con bastante frecuencia comentarios, críticas, reseñas da obra de poetas máis novos. Sí, iso é algo que che quería preguntar, porque eu sei que Xavier Rodríguez Baixeras recibe moitos poetas, non? É dicir, fai un pouco de, non sei se de mentor, chamarlle mentor, pero sí de que, bueno, que xa, por así decirlo, os anos van provocando que teña xa certo magisterio que ofrecer. Non sei se te che pasa o mesmo, se ti notas nas novas xeracións que se achegan a ti. Sí, bueno, sí se achegan a min como amigo, quero dicir que os achegamentos son inicialmente pola vía da amizade. Si logo hai tamén achegamentos de tipo estético ou de interés pola miña obra, bueno, en algúns casos sí, é moi agradable, a verdad. Pasa o mesmo que cando fuches profesor, eu xa estou xubilado desde hai moito tempo, e te encontras con bellos alumnos e alumnas que mostran agradecimento e unha lembranza gozosa do momento que estiveron en clase comigo, e iso dá placer, porque se trata da conciencia de que fixeches ben o teu traballo, e como poeta me acontece igual, non? Pero bueno, é dicir, quero decir que eso non interfire no meu... Home, eu te sientes contento, pero eu sigo adiante. Hai un minuto, lembrabas este libro que acabas de publicar, antologías de Dilema. Isto tamén significa que está ainda vixente, é dicir, como non está retirado, non? Non, eu teño un libro... Experto interese... Teño un libro recentemente publicado, A liña da vida, que está por aquí, e teño outro que sairá, porque non quero... Bueno, este ano, 2026, van sair varias cosas miñas, e non quero amontonar, porque senón o posible lector ou lectora dirá que pesado este señor. Entonces, despois da liña da vida, o seguinte libro, que se titula Da miseria, sairá a finais do ano 2026. Estou en activo. En este momento non estou escribindo nada, pero bueno, o libro este da miseria son poemas dos últimos dous anos, ou algo así. E aquí, o último libro que aparece antologado, claro, é A liña da vida. Claro. Sí. Esta é unha antoloxía moi xenerosa en canto a me permitironme moitas páxinas, nada menos que 625. Dixeron, te inventei o que queiras, o que te queiras. E entón, bueno, é bilingüe, está en galego e castelán, as traduccións son miñas, e foi unha oportunidade magnífica, porque primeiro me permitiu revisar a fondo, con calma, toda a miña obra. Eliminar, non seleccionar aqueles poemas cos que xa non me identificaba. Non me gusta, eu son consciente dos poemas que non están ben, claro. Non me gusta, non me interesa, non aporta nada. Entón, facer unha selección, a pesar da súa amplitude, unha selección rigurosa, porque publiquei moitos libros, claro, e logo o placer da traducción, de facer eu mesmo a traducción, permitíndome a liberdade de modificar aquilo que me parecía oportuno, de alguna maneira facer poemas novos, non demasiado distantes do original, pero bueno, en fin, transformados de alguna maneira para que funcionen ben na lingua de destino. Justamente falas dun tema peliagudo, non? É dicir, a autotraducción como sustitución. Sí. Non sei aí como manexa, sobre todo nunha edición bilingüe onde o lector ten na man as dúas versións. Non sei se che daba tentación de corrixir na propia versión original. Esa tentación se ocurre, non sucumbín a esa tentación, pero a veces dan ganas, porque incluso con esa liberdade que temos para facer a traducción, porque somos os propietarios do original, si xurde unha traducción máis pensada que original, pode mellorar. A traducción pode mellorar a original. E a veces ocurre, a veces acontece. Sí. E aí que faz? Pois o poema queda como está, e a traducción, pois como a mí me apetezca. Sí. Eu teño a preocupación do ritmo, sempre. E sacrificar a veces o ritmo doe. Pero a veces non hai máis remedio. Menos mal que eu non escribo sonetos. Digo isto porque Baixeras, que si escribe sonetos, para conseguir logo o soneto en castellano, claro. Es un esforzo imposible a veces, imposible. Lógico. E a mí me ten acontecido aquí, claro, versos que por moitas voltas que lle deas tes un endecasílabo en galego, non o podes manter como endecasílabo en traducción. E hai que sacrificalo. Para que logo digan que o castelán e o galego son tan parecidos. Non, temos un problema, para empezar, que é o das contraccións. Claro.
que parece que non, pero para un poema é fundamental. É dicir, se o verso ten 11 sílabas e en galego está comprimido gracias ás contraccións, cando traduces ao castelán, expándese. Claro. Entón hai que facer malabarismos, a veces un pouco artificiosos. Eu recoñezo que a veces son artificiosos para evitar. Bueno, tú imagínate un poema que está todo el en decasílabos, joder, e resulta que te fallan dous. Dá rabia. Claro. Dá rabia. A veces non me remedio. Pero, bueno, temos o problema das contraccións, temos o problema de certos recursos sintácticos, temos tamén o problema, naturalmente, do léxico, non? Pero, bueno, eso pasa coas traduccións e en galego non é tan complicado, porque son linguas próximas. Pero, bueno, traducir de outros idiomas, que eu non, algo que non fixen, solo traducindo o castelán ao galego e do portugués ao castelán. Poesía. Poesía, sí. E non traducir máis que poesía, sí. Pero, e como levabas? Porque, polo que dice, gustache facer o caso da tua poesía levar ao castelán. Sí, cando traducías pasaba lo pior, cando traducías de outros autores. Sí, o que pasa é que tive a sorte de poder consultar con eles, cuidado. Un é o caso de Rosalís Branco, a poeta portuguesa, que eu puxen, ahora non me acordo, sí, en castelán, sí, para unha edición que se fixe en Monte Ávila de Venezuela, pero ela vive en Porto, e aparte do correo electrónico nos temos visto con frecuencia para consultar despistes meus, porque claro, esas linguas tan próximas levan a engano, Claro. E lembro algúns casos moi curiosos, como por exemplo o caso dun polvo que tilla caracois. E eu me imaginaba, no poema dela era un polvo con caracois, eu me imaginaba caracois, o sea, moluscos pegados á cabeza do polvo. E eran os ricos, os caracois, claro. E así, bueno, e respecto, tamén traducín ao galego ao poeta cubano Roberto Fernández Retamar. E con el tive unha longa correspondencia por correo electrónico para plantear tamén dúbidas. Entón, en ese caso, primeiro, teño que ser moi fiel ao original, porque eu non son propietario dese original, pero ao mesmo tempo o poema ten que funcionar ben na lingua de destino. Claro. Eu sou partidario das traduccións non literais, das traducións non literais, pero prudentes. E normalmente as mellores traducións de poesía fannas poetas que ademais coñecen ben as dúas linguas. Claro. É como o sumum da traducción. Claro, por exemplo, Borges traducindo a Whitman. Un resultado magnífico, sí. Claro, pero teñen que ser o que dis tú prudentes, porque ás veces hai que ser prudentes. Ás veces ten pasado que hai o poeta intenta corrixir o poeta traducido. Hai que ser prudentes. Non quero tampouco citar nomes, pero hai algunhas traduccións ao castelán de Cunqueiro que dan noxo. Bueno, sacas e non, bueno, igual. Falabas, ahora que falas de Cunqueiro, antes comentabas que era como un mestre en poesía, non? Sí, absolutamente. Que curiosamente, eu creo que Cunqueiro segue tendo moita vixencia en Galicia. A ver, hai un hospital que logo non me dá algo Cunqueiro, con eso decimos. Cuidado con ese hospital, porque mucha xente non sabe que se trata de Cunqueiro. Pero bueno, no, pero quen era Cunqueiro? Bueno, dona hospital. Exactamente. Pero iso xa son cousas que non podemos nos aliviar, non? Pero sí que é certo que creo que, así como en castelán, agora noto que nas novas xeracións están como redescubrindo, ¿no? Sobre todo a nivel como novelista. Sí. En galego está moi asentado, ¿no? A súa figura como narrador. Sí. Pero sí quizás un pouco esquecida a parte de poeta, ¿no? Eu coincido contigo, que como poeta é unha cousa sobre todo, Herbaquía Colá, pero non só. Hai que revisitar os libros iniciais de Cunqueiro, Mar ao Norte, poemas de Xirón, son poemas de vanguardia de un altísimo nivel. Non tanto, quizá, bueno, é igual, non vamos a comparar. Eu, si me preguntan por dos poetas de vanguardia, non só galegos, sino do ámbito hispánico, por decirlo de alguna maneira, citaría a Manuel Antonio e a Álvaro Cunqueiro, joder. E un poeta enorme. E Herbaquía Colá para nós foi decisivo, porque ademais Herbaquía Colá, que se publica no ano 80 na poesía completa, é un libro escrito ao longo de varias décadas. Claro. Bueno, pois xa Álvaro Cunqueiro nos anos 50 estaba escribindo unha poesía que dialogaba claramente con nós, cos poetas dos 80. E tamén con Ferrín, Bueno, realmente Ferrín dialogaba con Cunqueiro. Ferrín débelle moito a eses poemas que iban aparecendo na prensa e que eran de Cunqueiro, ainda que a veces firmaba con seudónimo ou eran apócrifos inventados por él, por Cunqueiro e tal.
bueno, cando nos descubrimos a Cunqueiro en ese volumen do ano 80, todos nos sentimos enormemente identificados e nos pareceu fundamental ese libro. Pois desde aquí reivindicámoslo como poeta que a claro, que a xente está moi ben que leamos o Chantre, sí, en familia, que volva a ler a Cunqueiro como poeta. Sí. Deixamos a poesía a un lado e imos cara a outras facetas, non? Cando un está tan sometido, non? Cando solamente hai que verte falar de poesía para ver que estás entusiasmado con esa faceta, non sei como é o tránsito cara a outras expresións. Muchas veces son un tránsito circunstancial. Encargos, por exemplo, o caso do Tempo do Pai e tamén Memoria de Poeta, que foron encargos ambos de Galaxia. Encargos destes tácitos que se fan tomando unos viños, tampouco é unha chamada telefónica ni sentarse ante unha mesa dun despacho. Son os de podías facer. Sí, lembro nunha ocasión en que, non me acordo co motivo de que, estábamos tomando uns viños, lembro o sitio, na praza da como se chama? Bueno, na Porta do Sol. Estábamos nun sitio tomando algo e non me acordo que, pero que pudo ser Soutullo que dixo, porque eu estaba falando dos meus tempos de nenez e adolescencia en Coruxo, onde pois coñecín, porque iban a visitar a meu pai, porque andaban por aí na casa de Paco del Riego, pois a persoas como Celso Mil, bueno, Celso Mil lo coñecímolo antes, bueno, en fin, xentes do mundo do galeguismo. Home, podías facer un libro evocando esas lembranzas. Dice, bueno, pero que realmente esas lembranzas ocuparían 20 páxinas. Entonces empecé a remexer e dixi, sí, a verdad que podía facer un libro de lembranzas, pero de toda a miña vida, o sea, de memoria, en definitiva. O sea, que foi un pseudo encargo. E logo, bueno, conservo moita documentación para poder escribir este libro. Escribino imaginando que estaba facendo a biografía de outra persoa. Con moita documentación, cartas, apuntamentos das clases, bueno, moito material. E Tempo do Pai nace cando lle dedican o Día das Letras ao meu pai. Entón tamén Galaxia me encarga unha biografía. Despois, a novela, por exemplo. Eu non pensaba, si tiña na cabeza que algún día me gustaría escribir unha novela, pero non me pasaba nada, se non a escribía. De feito, non vou escribir ninguna máis, creo, E foi, sencillamente, un momento absolutamente máxico que tiven coa miña nai. A miña nai estaba nunha residencia geriátrica e eu acompañaba, empuxando a cadeira de rodas, e a miña nai, un momento dado, estábamos nos alrededores da residencia, a miña nai dixo, estamos en las últimas galerías. Dije, que significa eso? Entón, imaginei que era unha alucinación con un fondo poético enorme. Estamos en las últimas galerías. Bueno, marchei para casa e eso de las últimas galerías empezou a remexer na miña cabeza. As últimas galerías é un poema, é un verso, e dixe, non, é o título para unha novela. A novela naceu do título. Carai. Sí, pero claro, relacionado coa miña nai. Entón, decidí escribir as últimas galerías, que era, no que a protagonista é, cuidado, non é a miña nai, digo isto porque alguna xente interpretou isto como unha biografía da miña nai. É unha novela, o sea, que é ficción. Bueno, a biografía tamén é ficción. E os libros de memoria tamén son ficción. Todo é ficción. Hai unhas páxinas iniciais nas que, por exemplo, 20 ou 30 páxinas nas que un señor maior, que era eu, digamos, acompaña a súa nai por la residencia. E a nai empeza a facer confidencias e tal, e o fillo vai tirando do fillo e descubre unha vida que descoñecía e que non é naturalmente a vida da miña nai. Bueno, despois descubrín que as últimas galerías, o fondo, digamos, do sentido non tiña nada de poético e cheguei á conclusión, porque coa miña nai non pude falar deso, a miña nai estaba xa, en fin, en un proceso de demencia importante, entón non lle pude... Que querías decir coas últimas galerías? Claro. Non o intentei porque non tiña moito sentido. Cheguei á conclusión de que as últimas galerías eran as galerías comerciais, situadas perto da súa casa, da súa antigua casa. As primeiras estaban moi próximas, as últimas eran outras que estaban un pouco máis arriba. Creo que esa é a idea das últimas galerías. Bueno, despois, que máis hai por aquí? As artes da vida de Ángel Goethe. Tamén, é que moitas veces as cosas nacen de situacións moi anecdóticas,
Estábamos un día, e sempre ten que ver moito con tomar un viño, cuidado, ou máis. Estábamos un día, Xulio García Rivas, o artista Xulio García Rivas, Ángel Goethe, e eu, en Miraboa, tomando uns viños. E entón, empezamos a falar da pintura de Goethe, da vida de Goethe, unha vida moi interesante. E Goethe me contara a mí moitas cousas da súa vida. Entón eu estaba, non sei se contándolle a Xulio cosas que sabía da vida de Goethe, non sei que, Xulio dixo, Pepe, tú tiñas que facer un libro sobre Goethe. E dixo, pois non está mal, non é mala idea. E non, este libro naceu de conversas, non é un libro de conversas, pero se construiu a base de conversas. A base de varias semanas de conversar con él, tomar notas e logo facer esta biografía. Os libros que fixe sobre Avilés, pois eso, o ano dedicado ás letras de Avilés, son encargos, ou autoencargos, con ese fondo, con ese proceso inicialmente anecdótico, non? Como este, que nace tamén dunha conversa. Eu estaba contándolle, que? Estaba lle contando a uns amigos historias da miña familia, non? Bueno, porque non estamos escoitando que non nos ven, estamos falando do libro Árbore Arriba. Árbore Arriba, que acaba de sair. Pois eu estaba lle contando a uns amigos un pouco a historia, a procedencia das miñas familias, de Europa, de Cuba, bueno, etc. E entón, dixeronme, debías escribir un libro sobre eso. E estive en varias semanas non día voltas a cabeza, non me apetecía, porque era un compromiso poñerme a investigar, había que investigar. Claro. E non me apetecía, pero logo, bueno, entroume aí a necesidade e acabei non facendo. Pois é un pouco así. La epifanía. Eso, la epifanía, sí señor. Esa é a palabra, epifanía. Bueno, a partir de ahora, sempre que me pregunten isto, direi unha epifanía. Claro, claro. O que pasa é que tes como unha faceta de historiador, non? É dicir, vexo que tomas moi en serio, non? Sí. De documentarte, bueno, o de investigar. Claro. Sí, este libro, por exemplo, sobre a miña vida está moi documentado. Sobre ese personaxe que aparece aí como narrador. Sí, eu creo que hai que ser riguroso, pero non para... Eu non son historiador. Entonces, hai unha base histórica que hai que contemplar, na que hai que asentar os pés, pero despois o libro... e quere ser literatura, claro. Hai unha elaboración literaria, claro. Bueno, pero é rigoroso no sentido de ver se contas a historia da tua familia. Espero que sí. Non creo que inventes que tiñas un parente que era pasteleiro en Viena. Non hai nada inventado. Hai momentos de dúbida sobre os documentos e sobre a memoria, porque a memoria, tamén o digo aquí, a memoria persoal nútrese da memoria familiar. E en esa memoria familiar habita tamén a lenda, habita o mito. Claro. Entón, hai mitos familiares. Que si o avó era non sei cuánto, que sempre engrandecen, os mitos familiares para que... Falta eso. Claro. Pero o narrador aquí dice, desconfío desta versión familiar. Podo contar un caso concreto que se entenderá mellor. Na casa da miña avoa se decía que o seu pai, o sea, Franz Friedrich Ehrlich, era pastelero en Viena e chegou a Madrid porque o contrataran para fabricar o pan de Viena, para pastelería Viena e Capellanes. Por certo, esa pastelería, que non sei se chamaba Viena e Capellanes antes, era inicialmente a panadería onde traballaba Pío Baroja. Bueno, entón, a idea era, veu aquí para fabricar o pan de Viena. Bueno, resulta que Viena e Capellanes, mentras eu estaba con este libro, antes, Viena e Capellanes publicou un libro de homenaxe á historia de toda da pastelería. Viena e Capellanes en Madrid ten varias sucursais, por decirlo así. E en ese libro se conta cando e como se empezou a fabricar o pan de Viena. Non ten nada que ver porque é moi anterior á chegada do meu bisavó a Viena, a Madrid. Entón, cal é a hipótese? Por que viñeron a Madrid? Pois vaite saber. Pois en un momento dado iba a llamar en Viena, non sei, nadie sabe, na miña familia, salvo a Madrid, viron que había unha panadería a Viena e dixeron este o sitio. Algo así. Pero non os contrataron como fabricante do pan de Viena, en absoluto. Eso non lo sabes. Eso non lo sabes. O pan de Viena xa fora inventado antes. Él igual sabía la fórmula. Pero a fórmula xa sabían os de Viena e Capellanes. Bueno, pode ser, sí. Bueno, sí, pero eu non quero meter máis hipótesis, non que enguedellen a lenda familiar. Claro. Claro, é dicir, pero
Pero cuidado, a lenda e o mito forman parte da memoria. Claro. E non se poden desbotar por completo, claro. E logo está a investigación. Como fixen a investigación aquí? Coa axuda impagável do meu irmán Celso, que é un experto viaxante pola rede e viaxou por árbores genealóxicas de investigación de genealogías e encontrou moitísimas cousas. Carai. Sí, moitas cousas da familia, é dicir, antepasados de Pedro Cácamo que aparecen na rede, non sei como, pois, por exemplo, coa partida de nacemento. E se sabe, ou co certificado de boda, e se sabe que era servitore, ou era capeliere, fabricante de sombreiros, e outro non sei que, e iso gracias a ese traballo. Despois, material, o meu tío Álvaro conservaba un manuscritos na casa que nunca nos pasou, porque tiñan que ver co 36, co fusilamento do seu pai, e tiña mágoa ou que fose, e non pasaba eses documentos. Morreu, e os fillos, investigando no arquivo do pai, se encontraron con unos manuscritos impagables, magníficos, durísimos, que me pasaron a min. Cosas así que foron aparecendo e tal, sí. Quero parar un poquinho no libro este de memorias, porque en Galicia non é moi habitual que se escriban memorias. Non sei se, bueno, contaxe máis ou menos que tiveses como que buscar no teu arquivo persoal, pero non sei se mantes un diario, se hai como algún tipo de documento que che serve de base. Sí, hai documentos de base. Mira, o do diario, comecei centos de diarios que non consigo continuar porque deixan de ser diarios. Saltas dun día a 6 anos despois. Entón, nada, están aí en casa tirados e tal. Tirados non, cuidado, guardadillos. É un xénero que non me atrae, o xénero do diario. Entón, para facer este libro, primeiro fixen unha estrutura clara, tal. Chámase Memoria de Poeta, porque os poemas e os diversos libros constitúen un fío condutor do libro tamén. É dicir, a memoria desde o poema e a memoria que conduce a escrita do poema. É dicir, unha doble vía. Hai poemas que me iluminan aspectos do meu pasado e hai momentos da miña vida que me levaron a escribir un poema. Bueno, entón fago ese doble xogo, intentando non dar moita lata o rollo do poema. Entón, bueno, a partir de cartas que conservo, de notas e apuntamentos parciais que pode servirme, eu que sei, por exemplo, os exames de bachilleratos que conservaba, ahora xa non, xa os tirei, hai que ir botando lastre. E, bueno, e logo, simplemente, memoria real que conservo, non? Con todo ese material, o que pasa que digo que me documentei, quero decir que fun capítulo por capítulo, espera, creo que se pode mostrar ben a idea co índice. Por exemplo, primeiro capítulo, un oficio familiar. Entón, aí conto un pouco a historia de que falamos antes. Entre o xogo rimado e o poema. O xogo infantil, os primeiros poemas, decía antes, foron os do amor de adolescencia, poemas de corte bequeriano, pero non é certo. Hai poemas anteriores que era como xogar. Cando empecé no instituto, leín a poesía nos leíamos a poesía de Jorge Manrique, poñamos por caso, gustábame iso da copla de pie quebrado e xogaba a imitalo. Bueno, entón o rimado do poema fala un pouco desa iniciación infantil que me sirve para falar dos meus tempos de nenez ao marxe da poesía, non? Bueno, un pouco así. Foi un pouco así a cousa. Quería rematar... Mira que foto tan maravillosa, Aquí estamos. Está cortada. Porque continúa por aquí, claro. Na editorial fixeron este xogo. En primeiro plano, este son eu, o meu irmán Celso, a miña nai que está sentada na area. Si se abre a contracuberta, continúa a foto onde aparece a miña irmá, aí, María Luisa, Alfonso e Elena. Bueno, e esta casa que vedes aquí, que se ve ese tellado, aí pasaba o verán Celso Emilio Ferreiro. Carai. Pero antes, nos anos 40, 45... Todo isto en Coruxo, claro. Isto en Coruxo, na praia da Calsoa. Bueno, esta é a praia da Foz, e continuando as rochas, empeza a praia da Calsoa. En esta casa, digo, que alugaba Celso Emilio Ferreiro, e a súa muller Moraima e os fillos, antes, nos 45 en adiante,
pasaron o verano os irmáns Álvarez Blázquez coa súa nai María Blázquez, sí. E bueno, para mí isto é un paraíso da memoria e da nenés, claro. Quería rematar esta conversa, Pepe, falando un pouquiño do papel do artista, do escritor na sociedade como referente. Porque ti moitas veces, sobre todo nesa época onde che falaba antes do Prestige, no? Que era un momento de eclosión do famoso colectivo Purga Negra, de que tú formaches parte, había como unha necesidade de que os escritores, os artistas estivesen na vanguarda social. Claro. Eu non sei se hoxe percibes como que iso xa non ten tanta importancia, é dicir, que xa o papel social do escritor xa non é tan relevante. Pois é posible que non. Aquel foi un momento de explosión política amorosa, porque son dúas facetas que están unidas, non? Amorosa no sentido máis amplio da palabra, pero incluso no sentido máis concreto. En ese momento naceron amores entre os que iban a recoller o chapapote, os que viñan de fora e tal. Houve parellas que se crearon así. No libro de Octavio Paz, La llama doble, falase un pouco dese parentesco entre a paixón política e a paixón erótico-amorosa, ¿no? Como a paixón política abre o corpo cara ao amor e como o amor tamén encende a paixón política. Bueno, aquel foi un momento de paixón absoluta e total, inesquecible, ¿no? E efectivamente fomos convocados os escritores e os artistas a participar activamente na revolta. Non houve máis revoltas importantes. Eu estou esperando por a seguinte. E ahora, sí, estou esperando e habería que facer a gran revolta, soño con ela, contra o fascismo, contra Donald Trump, contra Isabel Ayuso, etc., contra Feijóo. Hai unha ausencia de unha nova revolta que estamos facendo en conversas de café, que estamos facendo, somos bastantes, cuidadito, non nos sintamos vencidos porque o fascismo avanza, pero o antifascismo tamén, e estamos vendo que está pasando ahora en Estados Unidos con movimentos de revolta frente a violencia parapolicial e contra Trump, que eu creo que vai caer, no, yo son moi optimista, pero creo que vai caer. Bueno, e a revolta hoxe contra o perigo enorme dunha guerra mundial. Deberíamos estar absolutamente movilizados, deberíamos estar. Pero efectivamente, a sociedade, non só os escritores e os artistas, a sociedade parece que se amorteceu. Non son politólogo para poder analizar, ni sociólogo, para analizar as causas. Pero xa, e bueno, seguimos indo ás manifestacións. Xa sabemos que as manifestacións a veces son procesións, pero temos a obriga de ir. Ainda que consideremos e saibamos que pouco pode cambiar, pero é o noso lugar. É o noso lugar incluso de solidaridade con nós mesmos, non? É o noso lugar de reencontro coas nosas certezas, porque se non, se nos quedamos en casa, pois efectivamente estamos moito máis vencidos. E bueno, cal é o papel do intelectual? Pois está xa enunciado desde hai moitos anos por Jean-Paul Sartre e outros, e repito que non é a obriga de facer arte comprometida, pero tamén de evitar a arte absolutamente descomprometida. Claro. E iso sí, desde a plataforma que significa pois ser máis ou menos coñecido simbólicamente, bueno, simbólicamente só é porque os poetas somos símbolos, pero non temos, quero dicir, non nos coñecen realmente. En fin, iso sería outro tema, longuísimo. Pois eso, desde esas plataformas erguer a voz e, bueno, e asinar todos os manifestos e estar en todas as manifestacións, etc., non? No, pues sobre todo porque creo que non hai momento social que poida subsistir se non hai algo de poesía detrás. Quero dicir, lo que construe realmente o entusiasmo xeral solamente yo pode dar alguén que saiba falar e escribir. Sí. E ás veces falta, noto que a veces é demasiado prosaico todo. É verdade. E justamente o mellor hoxe, certa fascinación que existe pola ultradereita é que se apropiaron desa capacidade de crear, inda que sexa moi terrible, moi perverso, pero sí que teñen un discurso. Discurso. Refírome, non teñen nada de baixo, pero sí que conseguiron fascinar cando tiraban as palabras potentes, ¿no? Por exemplo, o uso que teñen da nostalgia, da idea de ouro, de todo iso. Sí, pero todo moi elemental, moi elemental. Eu creo que tamén, por outra parte, se está producindo unha mutación xenética no Homo sapiens. Non é coña. Creo que está producindo unha mutación que leva á proliferación de estúpidos.
hai unha enorme cantidad, hai millóns e millóns de estúpidos no mundo. E a estupidez colectiva pode proceder tanto da evolución cultural como da propia evolución biolóxica. Cuidadito. Por que non? Por que non se poden estar producindo fenómenos que teñen que ver, naturalmente, cuyo motor pode ser a aculturación, a falta de cultura, a ignorancia, pero que a mellor son fenómenos máis fisiolóxicos, Porque a veces non podo comprender como seres humanos que aparentemente son normais poden apoiar as propostas, as estupideces, as crueldades que pronuncia unha tipa como Isabel Ayuso. Como pode ter votos esa muller? Pois entende en parte porque os seus votantes son víctimas dun proceso de deterioro mental. Así, de verdad. Non, parece unha hipérbole, pero a mellor os neurofisiólogos, ou como se chamen, os neurólogos, acaban dándome razón. Mi neurólogo está de acuerdo con eso. ¿Tu neurólogo? ¿Tienes neurólogo de cabecera? Porque yo soy epiléptico. Ah, bueno. Con todo el seguimiento de muchos años, etc. Sí. Y hablamos, y el anterior sacó un libro sobre la historia del vampirismo, pero bueno. Y las charlas con los neurólogos son muy entretenidas. Sí, bueno, non teño un neurólogo de cabeceira. Bueno, esperemos que non o teñas. No, joder. Solo los muy snobs tenemos. Sí. Claro, joder, tú eres la hostia. Claro, non sei se sabedes que era o rei, en tempos foi o rei da noite viguesa. Era o rei da noite, Como rei? Don Pedro Sardiña, rei da noite viguesa. Eu teño na miña casa, no cuarto de baño, un cadro teu. Por que no cuarto de baño? Aí temos un, mira. Aí te ves un. Onde está? Ai, sí, aí, ese, ¿no? El título. Baixando a escaleira, subindo a escaleira, non sei. ¿Cuál es la pregunta? ¿Cuál es la pregunta? Pois por que teño un cuadro ben na cuarto de baño? Porque o cuadro é un tipo cagando. Porque es un reflexivo. Sí, son la serie autorreflexivo, sí. Bueno, pues eso, en definitiva. Que sí, joder, que necesario y urgente una movilización. Una movilización pacífica, naturalmente, pero masiva, joder, masiva, contra esta situación. Es que me parece insoportable todo lo que está pasando en el mundo y en España. Insoportable, joder. Es que yo como tonto me intentan enseñar imbéciles y entonces le tengo que decir, oh, tío, yo no quiero llegar a tu estado. Claro. Que tú tienes un estado evolutivo, ¿vale? Involutivo, sí, no, en serio. Yo estoy de acuerdo con eso. Se está produciendo una involución. Yo que vamos a ver, me fijo na humanidade. fixadevos unha cousa. Si as redes e o uso do móvil e a pérdida de contacto xa co libro está producindo en sectores da mocedade a incapacidade de concentrarse, porque non pode concentrarse máis alá de media hora, eso vai producir mutacións xenéticas. A epigenética estudia como as mutacións o ambiente e as actividades da vida poden producir modificacións nos xenes, modificacións que se transmiten, cuidadito. Entonces, bueno, en definitiva, pois, efectivamente, se hai menos capacidade de concentración, por que non vai haber máis imbecilidade tamén? A maior imbecilidade, máis incapacidade para comprender os matices da vida social, da vida política, etc. El imbécil se niega a eso. Como é posible que un tipo que dice... Como é posible que un tipo que di quero invadir Groenlandia porque la necesito? Él! E ninguén diga nada. E teña votantes, un tipo que diga eso. Joder. O como se pode entender que un tipo que invade Venezuela diga que os venezolanos son feos? Pero entonces, tú para que interviñas en Venezuela? Interviñas para mellorar a vida da xente? Non. Porque se chamas feos es porque non se sintes aprecio por eles. Entonces, bueno, pero logo o tipo ten a jeta de decir no, es que nos interesa o petróleo. Xa non hai pudor, joder. No hai, completamente. No, pero lo que hay que hacer es público eso, que la gente no se da cuenta, que el problema evolutivo, que está bien. Sí. Yo creo que sí. Y poner pancartas. Sí, pero a pancarta que sería? Votantes de Vox, sodes todos imbéciles. No sei. Claro. Bueno, hoy, por exemplo, caso de xente nova que coñezo... El cartel podía ser, si tienes dos neuronas, que dialoguen. Claro. Pero mira, xente que coñezo nova, moza, que votan Vox, non moitos afortunadamente,
que non son amigos directos meus, son amigos dos meus fillos, e digo, tipo, que carallo votas Vox? E dice, es que hai que darlles unha oportunidade. Ese é todo o pensamento ese. Hai que darlles unha oportunidade, tío. Ese é o pensamento. Joder. Bueno, o nihilismo tampouco é unha cousa novidosa. Non, tampouco, pero darlle Eu creo unha que hai moito disso. Pero, bueno, darlle unha oportunidade non é tan nihilista, é dicir, optimista. Pero eu creo que realmente saben perfectamente o que van facer. É que decir, vou votar vos para esa oportunidade, eso é pensamento cero. Claro. É dicir, ese tío, bueno, non vou dicir que un imbécil porque o coñezo. Porque é amigo do teu fillo. Pero móvese no mundo da imbecilidade, vamos. Bueno, pois con esta declaración tan rotunda concluímos esta conversa. Moitísimas grazas, Pepe. Non sei se me vai a invadir. Despois desto vai me invadir Trump. Igual, sí, igual. Ou raptar. Igual ve que vives en Cobres e empeza a facer hostia, tal. Hostia, Cobres, aí hai cobre. Que non ten nada que ver. O topónimo non ten nada que ver co cobre, pero bueno. Bueno, pois moitas gracias, me encantou a entrevista. Unha entrevista moi inteligente por a túa parte. Moitas gracias. Por a miña non sei. E despois moi documentado, joder. Maravillosamente documentado. Pois seguimos véndonos e léndonos. Bueno, eu non, mira, entrei alguna vez en Biosbardia, pero a partir de ahora vou entrar. Home, claro. Con frecuencia. Sí, cantos anos levas con Biosbardia? Pois xa fixo 10 o ano pasado. Joder, que maravilla. Bueno, xa estamos no 26, vai facer 12 agora. Estupendo. Moi ben. E aí seguimos. Bueno, que hora é?